O municipio de Monfero foi punto de saída da 14ª edición da Volta Ciclista á provincia da Coruña, a proba organizada pola Federación Galega de Ciclismo en colaboración coa Deputación Provincial. En Monfero deronse cita 16 conxuntos, representando os mellores equipos da categoría Elite Sub-23. Esta primeira tirada, na que se a poñer en xogo a primeira camisola amarela na 14ª edición desta volta, pasando polo control de firma os corredores da Fundación Euskadi, un dos equipos máis potentes na liña de saída, e conxuntos como Kate Mobile Murcia. En total, 7 conxuntos galegos, 8 chegadas de outras zonas de España e un conxunto portugués. Estes son os corredores portugueses. E tiñamos na liña de saída a Iván Raña, o triatleta que se animou a participar defendendo as cores do Aluminios Cortizo de Padrón. O conxunto do Concello do Porriño, liderado por Jacobo Ucha, corredor do Caja Rural cedido para esta volta. Informacións importantes como a da Mutua Levante e a galega viguesa do Speed Road Gomiestar. Tamén estaba a formación do Club Ciclista Rías Baixas de Nigrán, adestrada, dirixida por Marcos Serrano. Liña de saída da primeira tirada, 132 kilómetros, unha tirada de media montaña, con ningún momento para tregua durante todo o percorrido. En total, dúas ascensións puntuables, a primeira no quilómetro 17 e a segunda no quilómetro 124, a 8 para a liña de meta. O alcalde da localidade de Monfero, Benjamín Modesto, cortando a cinta co presidente da Federación Galega de Ciclismo, Juan Carlos Muñiz. Comezaba a tirada cunhas condicións climatolóxicas excelentes para a práctica do ciclismo, día soleado, a temperatura en torno aos 15 grados. Saen dos primeiros momentos e a ver batalla, como é habitual nesta categoría Elite Sub-23, o campo amateur español no que cada vez hai máis nivel. A primeira fuga xa se formaba no quilómetro 18, 20 ciclistas que seguían por diante: Mariño, García, Lestido e Mediero do Froiz, Sánchez e Cubero do Extremadura, Iturria, Plazaola e González do Campo Euskadi, Ballesteros do Contador, Gregory do Cortizo, Ser Estevez e Gutiérrez do Club Ciclista Rías Baixas, Eduardo García do Autronic Vigués, Mendoza do Concello do Porriño, Pérez Gutiérrez, Vergara e Lucas do Rimo e Mirambel e Reguero do Mutua Levante. O grupo de escapados marcaban a primeira diferencia de 29 segundos e por detrás o traballo dos corredores da Fundación Contador, que non lles agradaba a composición desa escapada. A diferencia aumentaba ata os 40 segundos e o paso por Teixeiro empezaba a dar os seus froitos o traballo da Fundación Contador. Por diante escapábase o corredor da Fundación Euskadi, Zuazu Víscar, e o paso pola meta volante de Oza dos Ríos. Zuazu Víscar que pasaba primeiro, Sánchez Cidoncha ao Extremadura segundo e Costales do Cidade Oviedo terceiro. Zuazu Víscar empezaba a abrir oco e por detrás a Fundación Contador, que botaba abaixo a fuga. Polo tanto, era aventura en solitario a que o corredor da Fundación Euskadi emprendía o paso por Pontedeume. Os corredores dos supermercados Freud de Pontevedra, que controlaban o pelotón, mantendo as diferencias. Zuazu Víscar chegou a disfrutar dunha diferencia de 1 minuto 23 segundos na súa galopada, pero pouco a pouco o traballo por detrás dos ciclistas dirixidos por Evaristo Portela empezou a reducir esa diferenza a 43 segundos, a referencia previa ao paso pola meta volante de Fene. O pelotón que rodaba compacto, controlado polos ciclistas do supermercado Freud, e Zuazu Víscar, un habitual no campo Elite Sub-23 das fugas en solitario, que intentaba dar a badalada. Un terreo sen apenas descanso, todo subir e baixar. Pero vemos aí a corredores como Moisés Dueñas ou a Ser Estevez. A carreira que rodaba a grande velocidade e despois do paso pola meta volante de Fene. E tras ser alcanzado Zuazu Víscar, o ataque no grupo de Iván Martínez, o corredor do Mutua Levante. Por detrás reaccionaba Pedro Merino, o dorsal número 1, o representante do Supermercado Freud, e Iván Martínez, que saía a súa roda.
Un ataque sostido en plena ascensión o alto de Taboada. O corredor de Ciudad Real, dos supermercados Freud impoñendo o seu ritmo. Unha das rodas a seguir nesta categoría Elite Sub-23, con Iván Martínez sufrindo por detrás. Merino que quería dar un golpe sobre a mesa xa na primeira tirada desta volta. Por detrás contactaba con Merino o representante da Fundación Contador, Fernando Barcelo. Os dous ian facer camiño en búsqueda do cumio da ascensión a Taboada. O grupo que non se organizaba, con Merino e Barcelo na cabeza de carreira. Por detrás aparecían Cubero do Extremadura e González del Campo do Euskadi. O paso polo premio da montaña de Taboada de segunda categoría. Pasaba primeiro Barcelo, Merino segundo e González do Euskadi terceiro. O pelotón que de momento xa estaba a 33 segundos da cabeza de carreira. Non ia ver os ciclistas ata a liña de meta aí no sprint final. Pedro Merino dos supermercados Freud impoñía a súa punta de velocidade por diante de Fernando Barcelo. A terceira posición ocupaba o corredor da Fundación Euskadi, Mikel Aristi. Cuarto era Jorge Cubero e quinto tamén o vasco Iturria. Cumprían seus pronósticos nesta primeira tirada e Pedro Merino que ia vestir a camisola de líder. Aí temos o corredor de Ciudad Real, o primeiro líder na 14ª edición da Volta a Coruña. No podio de Monfero, o terceiro clasificado, Mikel Aristi, do Fundación Euskadi. A segunda praza para Fernando Barceló, da Fundación Alberto Contador. E o gañador recibindo de mando alcalde de Monfero o trofeo como primeiro clasificado na primeira tirada da Volta Ciclista a provincia da Coruña. Pedro Merino, representante do supermercado Freud, o conxunto de Pontevedra, a conseguir a victoria a temporada pasada na Seral. Clasificación das metas volantes para Zuazu Víscar e o mallot verde patrocinado polo Concello de Mañón, Villasuso e Cuarzos Industriales para Fernando Barceló. Clasificación da primeira tirada, Pedro Merino primeiro, Fernando Barceló segundo, a 11 segundos Mikel Aristi, a 13 Jorge Cubero. Na clasificación individual, as mesmas diferencias, con Aristi a 11 segundos, Cubero e Segurola a 13. O experimentado corredor manchego que tivo paso por profesionais, a que lle tocaría defender a partir da primeira tirada o seu primeiro posto na clasificación xeral da Volta Ciclista Provincia da Coruña. Sí, la etapa era bastante dura, sobre todo en la parte final. Hemos controlado la etapa desde el kilómetro 70 más o menos porque se ha habido un corredor peligroso y al final pues eso, hemos controlado hasta el puerto. En el puerto he esperado un poco a que se hiciese un poco más duro la zona y he arrancado y me he podido ir solo. Venía como jefe de filas del equipo en principio, pero aquí estamos todos fuertes y nunca se sabe. Pues se puede meter un compañero en una fuga y al final valernos. Pero nada, al final he rematado yo y he conseguido la victoria. No, a verdade que non, foi unha etapa que xa estaba claro mirando o rutómetro, no? Que iba a ser ratonera. Salía así subindo e a verdade que sí, xa se fixo unha escapada de 30 tíos, duramos 40 km, eu fui nela e bueno, a verdade foi quizás un dos misterios do día, no? Porque unha escapada tan numerosa, compenetrados como íbamos, no? Pois o raro é que non nos pillaron, pero claro, puxéronse por detrás un par de equipos a tirar e cazáronnos. E logo o resto, pois nada, fonos facendo grupos hasta que Freud asumiu a dirección da carreira e chegamos ao último porto e xa foi sálvese quen pueda. O ataque de Merino aí que foi demoledor, non? Non o podíastes alcanzar. Sí, a verdade que arrancaron aí tres bastante forte. Sí, Merino quizás foi o que máis, que é escalador puro e a verdade que sí. Quitounos a maioría de punto e xa foi cada un subir o seu ritmo e chegar o mellor posible. Vamos a intentar gañar, é moi difícil, pero bueno, quen sabe, nunca hai que descartar nada. O que está claro que vamos a dar guerra hasta o último momento. A segunda etapa desta Volta Ciclista Provincia da Coruña levábanos ata Mañón. Na localidade de O Barqueiro estaba situada a liña de saída e de chegada no punto máis septentrional da península, co cabo de Estaca de Bares.
os corredores que chegaban durante o mediodía para unha xornada celebrada en sábado cun percorrido de 142 kilómetros que presentaba varios puntos quentes, 3 ascensións puntuables, a do Alto do Hospital no kilómetro 36, as Folgosas no kilómetro 62 e o Freixo no kilómetro 102. Pedro Merino, o corredor do Supermercado Freud, que tiña que defender o seu liderado na clasificación xeral despois da súa victoria na xornada anterior no Concello de Monfero. Aí estaba ao lado do mellor galego na clasificación xeral, o corredor do Club Ciclista Rías Baixas, Aser Estévez, e do seu máis directo rival, Fernando Barceló, que vestía o mallot verde de líder da montaña. O corte de cinta por parte do alcalde da localidade de Mañón, de Alfonso Emilio Besteiro, acompañado polo presidente da Federación Galega de Ciclismo, e comezaba unha tirada que a priori era unha tirada de transición cara a xornada raíña na que se ia disputar toda a carreira no domingo. Unha primeira parte da etapa que foi neutralizada e os corredores puderon disfrutar desas magníficas paisaxes. O primeiro en intentalo, unha vez que se deu o bandeirazo de saída, foi o corredor do Deputación do León, Rodrigo Areque. O pelotón que non lle deixou coller demasiada vantaxe, e por detrás os ataques dos corredores do Ritmo Construccións Paulino. Temos a un representante do Concello do Porriño e un comezo de tirada moi nervioso, con constantes ataques, no que se intentaba formar a fuga do día. Os compañeros do líder, os Supermercados Foiz, controlaban a carreira na meta volante. O paso por Ortigueira, o corredor do Extremadura, Sánchez Cidoncha, que pasaba en primeira posición por diante de Mendoza, do Concello do Porriño, e de Zuazubíscar, do Euskaltel. Pelotón compacto do que saltaba Arranz, do Aluminios Cortizo, que en poucos metros lograban a vantaxe de 12 segundos. Por detrás, Rubén Crespo, que seguía en solitario na búsqueda do fugado de Arranz, e o corredor do Bicicleta Rodríguez Extremadura, que ia contactar co representante da formación coruñesa, Arranz, dirixido por Suso Blanco Villar. Corredores do Ritmo Construccións Paulino Asturiano atacando por detrás, e a parella de cabeza que se ia convertir nun terceto, que chegaba Samuel Rodríguez do Club Ciclista Rías Baixas, o conxunto adestrado por Marcos Serrano. E esa escapada que ia cumprir a primeira hora de carreira quería ser neutralizada. Os corredores de Serrano que non daban tregua, e agora era David Pérez que non intentaba sorprender o pelotón do que tiraban os corredores dos Supermercados Freud. Por detrás, dous corredores do Club Ciclista Oviedo, Ciudad do Oviedo Coyoto, que abandonaban a disciplina do gran grupo e alcanzaban a David Pérez na subida ás Folgosas. David Pérez, segundo ano na categoría Elite Sub-23, acompañado por dous corredores asturianos. O pelotón que rodaba tranquilo, e por diante os tres corredores que intentaban abrir oco. David Pérez pasaba primeiro polo alto de montaña das Folgosas, acompañado por Cabrera, e xa perdera contacto Gutiérrez. O pelotón circulaba por ese punto no premio de montaña a 1 minuto 15 segundos. Despois de absorber a Gutiérrez, a diferencia de David Pérez e de Cabrera, que nunca chegaba a ser importante para o grupo, no que Pedro Merino, o líder da carreira, era tirado polos seus compañeros de equipo. Rubén García, que marcaba o ritmo, paso pola meta guante das Pontes, saco a carreira unida. Sánchez Cidoncha do Extremadura, que se imponía o líder da clasificación das metas volantes, Aillar Zuazubíscar do Euskadi, e Luis Mendoza do Concello do Porriño era terceiro. Pelotón agrupado cando se cumprían 100 kilómetros de carreira e se entraba xa no treito final. Control absoluto por parte dos ciclistas dos Supermercados Freud, da formación dirixida por Evaristo Portela. E na ascensión ao Freixo, kilómetro 102, Jaime Vergara do Construccións Paulino, que pasaba primeiro por diante de Cubero do Extremadura e de Barceló da Fundación Contador. Terceira hora de carreira que se cumpría a 32 kilómetros da liña de meta.
Ia ser moi rápida esta parte final da tirada, buscando o Concello de Mañón, e aí haber unha chegada masiva, un sprint no que Jacobo Ucha do Concello do Porriño entraba en primeira posición, pero ia ser superado polo corredor de Euskadi, por Mikel Aristi. O corredor vasco imponía a súa punta de velocidade nunha chegada que picaba cara arriba e que provocou que o pelotón chegara dividido en varios pequenos grupos e non había cambios na clasificación xeral, que continuaba liderada por Pedro Merino, corredor dos Supermercados Freud. A chegada no Barqueiro, no Concello de Mañón. Na clasificación da tirada, Mikel Aristi en primeira posición por diante de David Casillas do Fundación Contador, terceiro Jorge Martín Montenegro do Club Ciclista Autronic Vigués. Pedro Merino continúa de líder no mesmo tempo, con Fernando Barceló do Specialized Fundación Contador a 11 segundos. Mikel Aristi, o vencedor de etapa. Sí, bueno, más que de potencia ha sido bastante importante la habilidad, era una llegada bastante técnica y bueno, gracias al equipo he conseguido entrar en tercera posición, no en cuarta, perdón, en cuarta posición y bueno, hacer un sprint bueno. La etapa controlada por el Supermercados Freud, más tranquila de lo que esperabas. Bueno, sabía que el Freud iba a controlar la etapa, a ellos les interesaba y bueno, eso nos ha beneficiado para llegar al sprint y jugar nuestras cartas. Siempre vamos a intentar buscar la victoria, pero bueno, mañana sabemos que va a ser una etapa muy dura, tenemos unos puertos duros y bueno, ya veremos a ver cómo se plantea el día y haremos lo que podamos. A verdade que a etapa de hoxe esperamos que ia ser moito máis duro que onte, non? Quizás o feito máis sorprendente foi iso, non? Que tendo un porto, bueno, dous seguidos bastante duros e longos, non? Pois que se seleccionaría máis o grupo. Ao final chegou moita xente, decidirse o sprint, pero bueno, que está claro que mañán sí que non vai pasar iso. Hai dous primeiras, se tuve esta sorte de aforrar forzas nesta volta, mañán castalas todas, porque mañán sí que vai facer falta cada gramo de forza, porque non hai un metro llano. Advertía a Ser Estevez, o mellor galego na clasificación xeral, da dureza da última tirada. Con saída e chegada en Valdoviño, 136 kilómetros, a etapa raíña nesta 14ª edición da Volta Ciclista a provincia da Coruña. 3 ascensións e, sobre todo, a que máis lle preocupaba aos corredores era a subida a Garita da Herbeira de primeira categoría, a 33 kilómetros de meta, situada o cuño desa subida, e aínda despois terían que subir outra ascensión máis, a de Carrís. O corte de cinta por parte do alcalde de Valdoviño, xunto ao presidente da Federación Galega de Ciclismo. 94 corredores na liña de saída nesta última tirada, na que xa non formaba parte do pelotón Iván Raña. Aí temos os portadores dos maillots que lle tocaba defender nesta última xornada, co maillot azul de mellor galego a Ser Estevez, mentres que o maillot verde del líder da montaña pertencíalle a Jaime Vergara do Rimo Construcciones Paulino. Saída pola comarca de Ferrolterra, e o primeiro en intentalo, un vello coñecido nesta volta, Zuazubíscar do Euskadi, que xa o intentara en solitario. Na primeira etapa volvía a intentar sorprender o pelotón, unha aposta moi arriscada por detrás os compañeiros do líder dos Supermercados Freud, levando a Pedro Merino que no treito final desta etapa ia pasar verdadeiros apuros para manter esa camisola amarela. Zuazubíscar entrando en Ferrol, e a súa escapada que pouco a pouco ia gañando terreo. Chegaba a disfrutar dunha diferencia de 2 minutos 20 segundos. Pouco a pouco esa diferencia que ia ir baixando, e a cabeza de carreira que buscaba o paso pola primeira meta volante da xornada. Aí temos o pelotón circulando por Ferrol, e despois pasarían por Narón o Supermercados Freud, que controlaba a carreira, e por diante Zuazubíscar, dirixíndose para completar a primeira volta a un percorrido que volvía a pasar por Valdoviño, e despois xa enfilaba cara ao treito máis duro desta xornada. A diferencia de Zuazubíscar, que se reducía, e o paso pola meta volante de Valdoviño, prácticamente o pelotón que xa tiña a tiro o corredor da Fundación Euskadi, pero esta galopada en solitario que lle ia servir para
recuperar o liderado na clasificación das metas volantes. Por detrás tiraban os corredores do bicicleta Rodríguez Extremadura e aí temos xa a Zuazubíscar nas rúas de Valdoviño. O sprint pola segunda posición, na meta volante Javi Martín e o terceiro Sánchez Cidoncha do Extremadura. Zuazubíscar, que era cazado, comezou a haber diferentes ataques no pelotón buscando unha nova escapada. A carreira que se dirixía cara os instantes cruciais coa clasificación xeral en xogo e tamén coa búsqueda na vitoria de etapa. Dous corredores do Diputación de León, Carlos Cobos e Jesús Nanclares, que saltaban do grupo e conseguían unha vantaxe de 14 segundos. Un pelotón do que tamén saían outros tres corredores: Arranz do Cortizo, Mota dos Rías Baixas e Geria do Cambre. Pasaban polo Porto de Montaña de Vilanova de terceira categoría, con Arranz en primeira posición, Geria en segunda e Mota en terceira. E temos o corredor dirixido por Marcos Serrano, Cristian Mota, no seu primeiro ano na categoría. E este grupo que ia conseguir abrir oco, aínda que os corredores do supermercado Freud non lle deixaban coller demasiada vantaxe as referencias que lle daban os fugados. E o Freud levando líder a Pedro Merino no treito final, no que había dúas ascensións puntuables. O quinteto de cabeza que chegou a gozar de vantaxes por redor do minuto, pero o ritmo do pelotón cada vez era máis alto e xa na ascensión a Garita de Herbeira, o momento crucial desta volta, atacaba Vergara do Rimo Construcións Paulino. Moita néboa aínda dificultaba máis, daballe un aire máis épico a esta subida. O corredor do conxunto asturiano, o ciclista colombiano Jaime Vergara, coa camisola de líder da montaña. Pasaba primeiro por a Garita de Herbeira, pero despois contactaba con el xa no seguinte ascensión, no Alto dos Carrís, Ander Plazaola, o corredor da Fundación Euskadi, que soltaba de roda a Vergara e que seguía en solitario por diante e poñía en risco o liderado da carreira. Estaba a 28 segundos do líder de Pedro Merino, que se quedou sen compañeiros. E por detrás intentaba contactar con Plazaola, acompañado por Cubero do Extremadura e por Jaime Vergara do Rimo Construcións Paulino. Os dous acompañantes do líder que se quedaban, despois sufrirían unha caída, e Merino en solitario, que non era capaz de contactar con Plazaola. O líder que ia ser collido por un grupo de outros 11 corredores, e Plazaola, que era a pouco da liña de meta, interceptado. Saltaba Pablo Guerrero do Extremadura para levarse a victoria na liña de meta de Valdoviño. Salto a 2 kilómetros de meta e por detrás o sprint do grupo con Jorge Montenegro. E aí temos a Pedro Merino entrando co puño en alto, porque era o vencedor da clasificación xeral, igualado a tempo con Fernando Barceló, pero con mellores postos. Pedro Merino, corredor manchego do supermercado Freud, que sumaba a victoria. Aí temos o sprint tamén decisivo entre Aser Estevez e Martín Destido, os dous loitando por ser o primeiro galego na xeral. Finalmente correspondíalle o corredor do Club Ciclista Rías Baixas. No podio de Valdoviño, o vencedor da etapa, Pablo Guerrero do Bicicleta Rodríguez Extremadura. O líder das metas volantes, o corredor máis combativo desta volta, Zuazubíscar. E o mallota montaña para o ciclista colombiano do Rimo Construcións Paulino, Jaime Vergara. Na clasificación de mellor galego, Aser Estevez, o ciclista guardés do Club Ciclista Rías Baixas, que se adxudicaba a camisola azul, e a de corredor novo, o mellor sub-23 para Fernando Barceló, esta promesa do ciclismo español do Fundación Contador. Clasificación da etapa con Pablo Guerrero en primeira posición, Jorge Martín Montenegro do Autronic Vigués segundos, terceira posición para Iturria Segurola da Fundación Euskadi. E o podio final da carreira con Pedro Merino primeiro, Fernando Barceló segundo e a terceira posición para Iturria Segurola. Un final de infarto, ¿no? Los últimos kilómetros tuviste que ir a por el corredor del Euskadi y al final el premio, la recompensa, entraste ahí en línea de meta con el puño arriba como vencedor. Sí, la verdad que se puso al final un poco la cosa tensa, porque venía el Euskadi, se fue bajando en un terreno donde no esperábamos, pero bueno, pudimos echarle mano al final. Colaboraron el especialista de Contador con nosotros y al final pudimos pillarlos. ¿Cuál fue la clave para tu victoria final en la general? ¿Dónde crees que tú sentenciaste la carrera?
Pienso que la primera etapa fue la clave donde hubo las diferencias. Hoy la gente ha atacado, pero mucha gente va más a guardar su posición que otra cosa. Me la han puesto difícil, el del contador me ha atacado en la última subida, pero lleva buenas piernas y al final he visto que no peligraba. ¿Qué significa para ti y para tu equipo esta victoria? Bueno, pues es importantísima para nosotros porque el equipo de aquí de Galicia era el primer objetivo de la temporada y lo hemos cumplido. Y bueno, la victoria ha sido mía, pero es para todo el equipo porque sin ellos está claro que no hubiera conseguido la victoria y se la dedico tamén a ellos. Esperábamos que iba a ser unha volta moi dura, ¿no? Hoxe era a etapa Rin, sin duda. Eu creo que foi a etapa, o sea, a volta a Coruña máis dura de todas as que se fixeron. E nada, estaba claro que había que deixarse todo, ¿no? Chegamos ao último puerto, que eran un primeira, 7,5 km. Cada vez ibase seleccionando máis, e chegamos arriba. O malo que moi peligrosa foi a baixada, ¿no? Empezou a haber vento, néboa, máis que non poder foi seguridade, sabes? E logo dediqueme iso, cando xa sabía que non iba a gañar a volta, pois o que intentei foi manter a camisola, o sea, o malló. Tienes que sprintar aquí, ¿no? Sí, a verdade que foi por posto, estábamos empatados a tempos, estábamos eu e outro solo, e a verdade que temín hasta por el, ¿no? Porque hubo un par de curvas aí ao final, e nunhas entraronme mal, descolocaronme, na segunda seguime eu, e xusto foi aí o milímetro. E a verdade que, bueno, pasei no mal, pero bueno, se pénsalo e dices, os mellores triunfos son os que de verdade costan, non? Presidente do Club Ciclista Cambre, organizador das actividades para os nenos durante esta volta ciclista á provincia da Coruña. Que tal foron esas actividades? Que balance faz desta experiencia? A verdade é que moi ben, tuvemos moitos nenos en todas as etapas, tanto en Monfero como no Barqueiro como en Maldoviño. Traballar cos nenos sempre é bonito e sobre todo se traballas no deporte que che gusta, moito máis todavía. Salimos moi contentos, creo que a participación foi boa, os concellos quedan contentos, fuxemos unha boa promoción deste deporte e nos vamos moi satisfeitos desta volta. Unha iniciativa que esperas que teña continuidade, non? Traballar coa base é o fundamental. Sí, é tamén un pouco a base do Club Ciclista Cambre Caeiro, o equipo de Galicia que ahora mismo ten todas as categorías, desde benjamines hasta o equipo Elite Sub-23 que tamén estuvo participando nesta volta, e bueno, xa levamos moitos anos facendo as actividades da Volta a Coruña, esperamos seguir, que os nenos nos respondan e nosotros disfrutar con eles neste deporte. A nivel deportivo para min pareceu emocionante, aparte os equipos todos que viñeron á organización, os sitios, os concellos por onde pasou, a verdade que foi unha etapa, unha volta de luxo para min, non? É a miña primeira gran volta. Eu acabo de aterrizar fai 4 meses esta Federación Galega de Ciclismo e a verdade é que estou super orgulloso, super contento e emocionado co transcurso desta volta. A verdade é que saiu moi ben todo, sobre todo a nivel competitivo, ata o último instante houve emoción, creo que se buscaba un pouco, non? Co percorrido diseñado. Sí, sin duda, non? O percorrido diseñado foi eu creo que espectacular, non? Así os deportistas, os directores, así o dixeron, non? Foi un recorrido de 3 etapas, Mañón, Monfero, e esta última de Valdoviño, que era unha etapa das máis duras, non? Dos últimos 3 días acumulados, pois o cansancio todo, non? E foi sin duda emocionante porque, bueno, xa vimos nos últimos kilómetros que a falta de 8 kilómetros, pois o líder estaba perdendo a volta, non? A victoria de Pedro Merino, o corredor manchego, que sucede no palmarés da Volta Ciclista á provincia da Coruña. A un ciclista que a temporada pasada militaba no seu equipo, a José Antonio de Segovia. A victoria moi importante para Merino, un especialista en probas por etapas no campo Elite Sub-23.